Hola, nenos, nenas e familias do Carballal. En breve recibiredes un avalar dos vosos titores ou titoras no que ides ver que asignousevos unha conta de correo electrónico coa extensión ceipcarballal.org para que poidades acceder a unha aplicación coa que queremos comunicarnos con vos, que se chama Google Classroom. Agora vou vos explicar de forma moi moi sinxela os pasos que teríades que facer para activar esa conta, para entrar en Classroom, para aceptar a invitación na que da vosa clase para matricularvos, e, bueno, algunhas cousiñas moi sinxelas que podedes hacer para facer as tarefas que por aí se vos envíen. O primeiro que tedes que facer é entrar no voso navegador. Vedes que estamos aquí en Google e que é moi probable que teñamos unha conta aberta de Google. O primeiro que hai que facer é pechala. Por exemplo, a miña, eu estou no recuncho de Tambo, pecho esa sesión. O seguinte é acceder con esa que vos vai a chegar. Damoslle a iniciar sesión, doulle con outra conta e poño a conta esa que vos vai a chegar por avalar. Eu creei un alumno ficticio que se chama alumno prova. Vale, vos tedes que poñer a que vos chegue. @ceipcarballal.org. Dámoslle a seguinte e mándanos meter o contrasinal que vos enviou a profe en ese mesmo avalar. Eu vou poñer o contrasinal que teño eu. Ben, doulle a seguinte e vai nos dicir que creemos unha contraseña nova. A que vos que irades? Anotade a ben para logo poder acceder á conta, vale? Anotade a ben. Vou crear unha. Hai que volver a poñela aquí. E doulle a seguinte. Moi ben, pois xa teño iniciada a sesión. Agora teño que ir no Google a Classroom. Poño Class con dous S's, Room. Doulle. E aquí vedes que aparece Inicia sesión con Google Classroom. Doulle aí. E ponme unha benvida e doulle a continuar. Elige tu función. Soy alumno, soy profesor. Tedes que poñer, evidentemente, soy alumno. E xa vedes que ao entrar aparecevos unha clase que eu creei tamén de forma ficticia que pon clase de proba. A vos vai vos aparecer a vosa. Se estades en cuarto A ou en cuarto, pois cuarto, en terceiro A, terceiro B, a que sexa. E dadeslle a unirse. Agora vedes que xa estou matriculado na miña aula. Pois ben, eu nesta aula ficticia que creei puxen unhas tarefas para que vexades pois como mirar o contido e como podedes contestar a elas, vale? E como envialas. É moi faciliño. Mirade, aquí pon tablón, trabajo de clase e personas. Ímonos esquecer de tablón e de personas. Solo imos centrarnos en trabajo de clase. Dou ya entendido. E aquí vai vos aparecer pois as asignaturas que teñades. Eu aquí solo puxen unha de exemplo que vai a ser música, pero vai vos aparecer lingua castelá, lingua galega, lingua estranxeira, bueno, aparecerán vos varias. Se lle dou a música, vedes que aquí teño unha tarefa. E pon, bota unha ollada aos arquivos adxuntos, que son estes que están aquí. Fai o debuxo que se te manda e envía unha foto del. 2. Visualiza os dous vídeos realizados durante o confinamento, que están aquí, un que fixo a profe Lucía, moi chulo, e outro que é un videoclip con debuxos que mandastes. 3. Procura seguir as novas do blog. Mando vos tamén un enlace aquí para que podades ir ao blog do Recuncho de Tambo. E por último, 4. Escoita a canción Traballa cos teus soños, que
está aquí en este audio. Ben, como podedes mirar os arquivos? Pois simplemente pinchando neles. Hai un arquivo que é un arquivo de texto. Doulle e vedes que aí aparece unha organización que eu fixen para unha tarefa. Dígolle a cada neno o que ten que facer. Un audio se lle dou, escoitaríase unha canción. Ao mellor tedes que esperar un ratiño, pero eso, escoitaríase unha canción que eu lle mando aquí aos alumnos de cuarto. Se non se escoitara, tedes outra opción que é darlle e despois se clicades no botón dereito, pon aquí, poderíades guardar o audio no vosso ordenador para escoitar despois. Aquí temos un vídeo explicativo que eu lle mando aos nenos para explicarlle esa tarefa. A ver, vou a dar a ver se se mira. Hola, nenos e nenas de cuarto. Xa sabedes que o videoclip que estábamos a facer de Traballa cos teus soños, que estaba baseado no conto de Diego, de aquí. Vale, aí vedes que se podería ver o vídeo que vos explica o profe ou a profe. Ben, se aquí vedes que pon tarea asignada. Vistes que lle acabo de dar a unha pantalla, mirad. Aquí aparecen os arquivos e a descripción, pero aquí pon usuario. Se lle dou aquí, apareceme xa aquí no lado dereito tu trabajo, tarea asignada, añadir ou crear. Ben, para que sirve isto? Moi fácil. Aquí, en comentarios privados, se eu poño algo, recibiría o profe ou a profe e pode contestarvos, por se queredes preguntar algo que non entendestes, por exemplo, vale? Seguinte, pois por exemplo, se eu teño que contestar algo por escrito, pois se lle dou a añadir ou crear, aquí ponme documentos, presentaciones, hojas de cálculo, dibujos. Non vos preocupedes moito por iso de momento, pero si en documentos se lle dou, podo crear un documento de Google, vale? No que podo escribir, pois o que queira. Hola, profe. Agardo que estés ben, por exemplo. Vistes? Ben, ese documento podo entregalo, dándolle a entregar. Máis cousas que podemos facer, añadir ou crear, pois podemos ir a Google Drive. Que é Google Drive? É como se fose un pincho, un pendrive, no que temos documentos e podemos axuntalos aquí. Por exemplo, se nos mandan enviar unha foto, pois fago a fotografía, descargo-a ao ordenador e despois podo metela aquí en archivo ou podo guardar esa fotografía aquí en Google Drive. Se lle dou, vedes que aquí pon subir. Doulle a subir, busco aquí o arquivo que queira, selecciono e podo subilo a Google Drive, que é como se fose o voso pendrive. Máis opcións que aparecen, pois se queredes compartir co profe un enlace, por exemplo, dunha páxina web interesante, dadeslle enlace, copiades o enlace de internet e aquí co botón dereito pegádelo e o añadides. Algúnha cousiña máis? Añadir ou crear, vamos a ver, un archivo, como vos dixen, un enlace, subir cousas a ese pendrive en internet que se vos ofrece, un documento de texto, podese facer tamén unha presentación tipo PowerPoint. E aquí pon tamén dibujos. Hai unha opción tamén para crear dibujos. Se lle dou, pois vedes que aquí teño unha serie de ferramentas para facer un dibuxo, para escribir algo, para colorealo. Teríades que investigar por aquí máis ou menos que cousiñas se poden facer. Pero bueno, o básico de todo é que vos poidades ver a tarefa.
que vos poidades ver os arquivos que vos manda o profe ou a profa, tamén podedes facer comentarios con eles para preguntarlles cousas ou podedes mandarlle un documento escrito ou axuntarlle unha foto ou unha ficha feita que lle fagades unha foto e despois enviala por aquí. E tamén podedes albergar cousas no Google Drive, como vos dixen. Penso que isto sería o básico, para que poidamos empezar a ter contacto con vos dunha forma organizada. Vale? Non vos desesperedes, que nós tamén estamos aprendendo con isto. O importante agora é que activedes o voso correo.org que se vos mandou, que vos matriculedes na aula e que vexades se hai xa actividades colgadas, como esta, para que poidades velas e facer o que aquí se vos manda. Vale? Veña, unha aperta e agardo que sexades capaces de facer isto, vale? Chao!